Vamos a conseguir, que él también lo dijo, lo conseguiréis, os costará más o menos, lo conseguiréis. Eles o que queren, este señor, o que quere é que nós, os que temos silicosis, que iniciemos este protocolo que lanzou aquí aos medios de comunicación. É dicir, non lle funciona. Non lle funciona porque non lle vai naide. Non lle vai naide. E iso para que arranque, según el, tarda 4 ou 5 anos en arrancar ese protocolo. É dicir, se vamos a apuntarnos todos, alguno mellor tardarán 2 ou 3 anos en chamalo. Entonces, así non. Despois, si tomamos tamén unha reunión co clúster da Pizarra, que os sepáis, que chamaron eles. A reunión esa foi fructífera porque eles van a botar unha bomba. É dicir, van a promesa deles é que van a... Porque eu pedí a este señor, dixenlle que fixera un estudio de prevalencia na comarca, por centros de salud, porque eles non saben os silicosos que hai. Non lo saben.